No ia aposta polo tardeo e a música, o Concello ven de presentar o programa La Ruta Dominguera, unha iniciativa coa que se pretende dinamizar as tardes do domingo con concertos nas rúas. Os domingos en Noia son un dos días da semana máis concorridos polo ambiente afable nas súas rúas. Por iso, o Concello pretende agora ir máis alá e dinamizar as tardes. O chamado tardeo, a moda de exprimir esas horas, o sol e a terraza, chega a Noia da man dos hostaleiros e da música. La Ruta Dominguera é o programa co que o goberno local pretende subir a onda deste tardeo xunto cos bares e os restaurantes para dar máis forza aos domingos. Pois ir cos tempos, a xente está pedindo que se fagan cousas no tardeo, non? Queremos que o domingo xa é un día co que contamos con moita xente e tamén queremos que a xente se enganche un pouquiño e poidamos aguantar un pouco máis esa xente que xa ven a comer a Noia, que se desplaza aquí un domingo donde temos mercadillo e poidamos estirar hasta 7, 8 ou 9 da tarde, non? Que vai pasar? Que vai a suceder? Hai unha pequena ruta, hai uns colaboradores e patrocinadores como pode ser Povarelo, Paco y Lola, Torres Núñez, onde habrá varios sorteos, pero ademais o complementamos con música, non? O sea, habrá música na rúa, en este caso habrá un dúo de Arteixo que tocará unha hora aquí na Plaza da Constitución ou nesta rúa. O programa comeza este domingo 25 de maio e levarase a cabo cada 2 semanas. Farase deste xeito cando menos por agora, xa que no Concello non descartan realizalo cada semana ou mesmo sábados e domingos. Vamos iniciar este domingo, vai haber un domingo sí, un domingo non, para tampouco cargar demasiado. É verdad que desde que a iniciativa esta saleu por parte deles, estamos tendo solicitudes a veces de personas que están dicindo, pois quizá o sábado tamén se podría facer. O esforzo por parte deles eu creo que é bastante grande, co cual vamos a empezar con ese domingo sí, ese domingo non. E o que se trata é eso, de ofrecer un servicio máis de tardeo, aguantar a xente canto máis mellor no noso Concello e aproveitar que o domingo nos diferencia de todos en canto ao mercadillo e que a xente xa acude, non? Entonces, estamos abertos a todo, agradecerlle a estos locales hosteleros e sobre todo que a xente este atenta porque tamén vai haber sorteos,